Bos días, empezamos. Moi ben, pois, rematado a reunión do Consello de Asuntos de Galicia, paso, como sempre, a darlle conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Antes que entrar no contido do Consello, pois, unha vez confirmado que se trata dun crimen de violencia machista, lamentar e, por suposto, condenar o asesinato de Fadua en Moaña, e trasladarlle todo o cariño do goberno galego, e estou seguro que do povo galego a súa familia e os seus achegados. Poñémonos, por suposto, a disposición da familia e, por suposto, a disposición de todas as mulleres que sofren ou sufriron violencia machista e o compromiso, lamentablemente, é un obxectivo moi difícil, pero non por eso temos que deixar de perseverar en erradicar esta lacra da sociedade que ás veces se manifesta con tanta crudeza como no caso de Moaña. Entramos nos asuntos tratados e acordados hoxe. O primeiro, a proposta da Consellería de Cultura, un acordo que ten que ver coa promoción da industria musical en Galicia, da crecente e pulsante industria, empresas que se dedican á música en Galicia. Un sector no que traballan casi 3.300 persoas, será un volume importante de negocio, o ano pasado casi 230 millóns de euros, 227,7, e, sen dúbida, tamén cada vez máis contribuye a facer marca Galicia. Bueno, pois, por todo iso, os acordamos asinar un convenio coa Asociación Galega de Empresas Musicais, AGEM, para elaborar o primeiro plan estratégico da industria musical de Galicia. En principio son 52.000 euros, que despois, en función de como se vayan desenvolvendo no sucesivo os contidos sería modulable ou ampliable, pero estes 52.000 euros van servir para promover a creación, producción e distribución de contidos musicais desde Galicia, tanto a nivel nacional como internacional. Haberá tres fases. A primeira, que xa está en marcha, analizar as fortalezas e debilidades do sector, así como os recursos disponibles para que siga medrando, facer un especie de análisis DAFO. Unha vez teñamos ese análise, se diseñarán medidas específicas e políticas de apoio, por eso me refería a esta cantidade inicial, e finalmente haberá un sistema de seguimento e control do cumprimento dos objetivos marcados. Ademais, o convenio ten outras medidas, pois, por exemplo, poránse en marcha os primeiros premios da industria musical de Galicia, a previsión entregarlos nunha gala a mediados do ano que ven, e organizaránse encontros entre promotores culturais de Galicia e do norte de Portugal. Cambiando de asunto de Consellería, Consellería de Medio Ambiente, OSE, en a idea de reforzar a posición de Galicia como refuxio climático e como destino turístico verde e sostible, aprobamos que Galicia é esa primeira comunidade que vai contar cunha estrategia de infraestructura verde para promover as chamadas infraestructuras verdes, que son espacios impulsados pola Unión Europea que actúan como pulmóns verdes e que axudan a proteger e conservar a flora e a fauna nos entornos urbans e nas contornas dos entornos urbans. Por lo tanto, se trata de poñer a disposición dos concellos un instrumento de planificación e xestión que o que busca é crear unha rede de pulmóns naturais, pulmóns verdes, que axuden a mitigar os efectos do cambio climático nas contornas urbanas e, por suposto, tamén conservar a biodiversidade. Xa digo que a prioridade vai ser actuar nas cidades, porque aquí onde se concentran alrededor de 60-70% das emisións de gases de efecto invernadoiro. Por tanto, as iniciativas serán diseñar novos parques e xardíns, rúas verdes, plantación de árboles autóctonas, microreservas que sirvan de refuxio á fauna, identificar áreas prioritarias de restauración ecolóxica, nas que preciso e moitas veces urxente actuar. Todo isto irá acompañado dunha dotación económica para colaborar cos concellos, unha vez que se decinan estas zonas verdes, dentro destes concellos que se adiran, e poder ir realizando pouco a pouco estas infraestructuras verdes nas cidades e nas súas contornas. Cambiando de Consellería, a proposta da Consellería do Mar, hoxe avaliamos un informe onde se destacan os principais resultados da 46 edición da Reunión Anual de Organización de Pesquerías do Atlántico Norte, ANAFO. É unha zona moi importante para os pesqueiros galegos, sobre todo os de Vigo, Cangas e Marín. Hai unha media de 10-12 buques traballando sempre en máis de 200 persoas e, polo tanto, cada vez que se analizan as pesquerías, influye directamente non só para as persoas que están traballando nestes barcos, sino tamén para as que enterra
tamén dependen das capturas que traiga esta flota. Bueno, o informe que os avaliou o Consello, o que amosa, é que os acordos de NAFO son positivos para o sector pesqueiro galego. A frota galega vai ter estabilidade no ano 2025 porque se melloran, se manteñen, en algúns casos se melloran a capacidade de captura das principais especies que máis afectan os buques galegos que están nesa zona. Pois, por exemplo, reabres a pesca do bacallao na zona dos grandes bancos de Terranova, que levaba 32 anos pechada, incrementa esa cota de bacallao na zona de Flemings Cap, tamén é unha zona moi frecuentada polos pesqueiros galegos, e mantense as cotas para as capturas de raya, pota e pescada branca. En definitiva, xa digo, 200 personas embarcadas, mas moitas que dependen en terra do que faenan estes barcos, que van ter estabilidade durante o ano 2025. Seguimos, como prácticamente en todos os consellos, tomando acordos para cumplir en materia de vivenda pública ese objetivo de duplicar durante esta legislatura o número de vivendas a disposición. Saben que queremos pasar de 4.000 a 8.000 e, por lo tanto, é necesario seguir tomando acordos, e o estamos facendo, e especialmente, como saben, nas cidades ou na súa contorna. O sea, acordamos contratar a redacción dos proxectos para 75 vivendas de promoción pública no barrio do Bertón, en Ferrol. 510.000 euros é o que vai costar esta licitación para redactar os proxectos, e con este acordo concluímos a posta en marcha das 369 vivendas que estaban previstas para esta legislatura nesta zona de Ferrol. As 75 das que hoxe aprobamos a redacción do proxecto, hai que engadir 54 que xa teñen o proxecto adxudicado, e 240 das que xa temos licitado en proxecto, o proxecto de redacción que foron obxecto de anteriores acordos en consellos da Xunta. Por lo tanto, xa está en marcha a execución de 369 vivendas no Bertón, en Ferrol, que formarán parte desas 4.000 que queremos construir durante esta legislatura. Cambiando de consellería, por esta consellería de Sanidade, hoxe autorizamos destinar 500.000 euros a promover novas investigacións sanitarias e facilitar que cheguen ao mercado o produto destas investigacións dentro do programa chamado Transfire Saúde, que é un proxecto de colaboración, proxecto transfronterizo entre Galicia e o norte de Portugal. Ao final, o que se trata é que toda investigación biomédica que se está producindo a ambos lados da fronteira pois se poda materializar en novos produtos, teña unha rendibilidade tamén social e económica, e, en definitiva, transferencia de coñecemento, do que sempre se fala, neste caso, I+D+I sanitaria, que teña un reflexo tamén comercial. Vanse a avaliar todos os proxectos que agora mesmo se están levando a cabo, especialmente, ademais, a Consellería de Sanidade quere centrarse en proxectos que teñan que ver coa mellora nas prestacións da atención primaria. Por tanto, destinamos 500.000 euros, Portugal terá que facer outro tanto, e a nosa parte imola facer a través das tres fundacións públicas de investigación sanitaria que existen en Santiago. En Galicia, o IDIS de Santiago, o INVIC da Coruña e a Fundación Biomédica Galicia Sur, ademais da Fundación Pública da Medicina Xenómica e a Fundación Pública Instituto Galego de Oftalmoloxía. Serán todas as que estén implicados neste proxecto Transfire Saúde, o que destiñamos 500.000 euros. Outro acordo importante de sanidade é o que nos levou a declarar o Centro Integrado de Saúde, CIS, Novoa Santos de Ourense, como proxecto público de urxencia ou excepcional interese, o que se chama acollerse á Lei 3, coñecida así popularmente, e que o que busque é acelerar os prazos e os trámites para poder conseguir que sexe unha realidade esta infraestructura canto antes. Saben que a Xunta de Galicia ten unha aposta importante por estes centros integrados de saúde. Hai zonas onde amosan ser moi efectivos. Pois, por exemplo, o CIS de Lugo xa está listo. Esta mesma semana imos inaugurar o CIS de Lalín, e hoxe damos un paso máis para que tamén a cidade de Ourense teña o CIS Novoa Santos. Nestes centros pois se concentran varios servicios médicos, como é atención primaria, atención urxente a través do PAC e novos servicios médicos, rehabilitación, saúde mental, fisioterapia, etc. Hoxe aprobamos esta declaración, insisto, para poder licitarlo canto antes. Estamos falando de unha licitación de 14 millóns de euros para a construción do novo edificio que albergará o CIS, onde está o actual centro, que será demolido,
vai atender a 130.000 veciños da cidade de Ourense, vai ter 13 andares, pois haberá centro de atención primaria con 33 consultas, que terá medicina, enfermería, pediatría, odontoloxía, o PAC para atender as urxencias, un área de atención a muller e un centro de orientación familiar, con consultas de obstetricia, enfermería e psicoloxía, novos servicios como rehabilitación, un ximnasio, área de saúde mental con 17 consultas, e salas para telemedicina, ecografías ou probas de radiodiagnóstico. En definitiva, un antes e un despois, para 130.000 veciños de Ourense, os tomamos este acordo para acelerarlo e poder empezar a súa construcción 14 millóns de euros no ano 2025. Cambiando de consellería, emprego, hoxe aprobamos ampliar ata os 12 millóns de euros o orzamento que adicamos, estaban adicados 10,2, para actividades formativas que melloren a inserción laboral feitas a través de cursos que organizan os concellos e entidades sin ánimo de lucro. Xa foi obxecto dun acordo anterior no Consello da Xunta. En principio, o crédito inicial era 10,2 millóns de euros, pero ante a altísima demanda, ampliamos este crédito, engadimos agora 1,7 millóns de euros e chegamos aos prácticamente 12 millóns que lles acabo de mencionar. Búscase mellorar a inserción laboral de preto de 6.000 persoas. Con esta ampliación engádense 800 persoas máis que poderán facer estes cursos e, ao final, 58 cursos, teoría e práctica, o obxectivo é lograr, se conseguiu en edicións anteriores, unha empregabilidade alta, ao redor do 35%, e a temática cada vez se vai circunscribindo máis, esta vez vai ser así tamén, a formación que teña que ver con novas tecnoloxías e as necesidades das empresas da súa contorna, precisamente para conquerir esa empregabilidade posterior. É dicir, no diseño destes cursos e na súa convocatoria, cada vez se ten máis en conta a opinión das empresas e a participación das empresas que despois serán as que empreguen a estas persoas que se forman a través destes cursos. A proposta, a cambio de asunto, a proposta da Consellería de Economía é dentro do Fondo de Transición Xusta, que vai supoñer para a provincia da Coruña 111 millóns de euros para mitigar os efectos perxudiciais do peche das centrais das Pontes e Meirama. Xa trouxemos a semana pasada, sin ir máis longe, outro acordo, aquel era para promover, para crear centros digitais, 8 millóns, recordarán, hai unha semana, me parece que foi, pois seguimos facendo convocatorias ao eiro deste fondo de 111 millóns e hoxe o que fixemos foi un acordo para destinar 10 millóns de euros a unha liña de préstamos parcialmente reembolsables, os explicaré as porcentaxes, que busquen apoiar proxectos empresariais que xeren emprego directo na provincia da Coruña. Que queremos? Pois financiar creación de novos establecementos ou ben axudar a ampliar a capacidade dos existentes ou ben melloras en centros que estén traballando, xa, empresas que estén traballando para diversificar ou internacionalizar a súa producción. Exiximos, vais exixir nesta convocatoria un mínimo de investimento de 60.000 euros con estas finalidades para poder acollerse estes préstamos. E será unha combinación entre axudas, ata un 35% dos préstamos non serían reembolsables, polo tanto, sería unha axuda, e despois o resto serían a devolver en 12 anos. E, polo tanto, xa digo, é unha maneira de estimular especialmente a empresas da provincia da Coruña, especialmente, sobre todo, nas zonas onde o impacto do peche das centrais poidera ter un efecto perxudicial máis directo. E o último acordo, antes de darlle a palabra ao conselleiro de Educación e responsable na Xunta de Galicia do I+D, nesa calidade falará, doulles un pequeno adianto, un acordo importante en todos os sentidos, e tamén na súa cuantía estamos falando de que hoxe o Consello da Xunta de Galicia deu o visto bo a destinar 55 millóns de euros á construción dun novo edificio con destino ao Centro de Supercomputación de Galicia, a ubicar no polígono da Sionlla, en Santiago de Compostela. O Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA, foi creado a comezos dos anos 90 e durante estes anos desenvolveu un labor moi importante, a día de hoxe un referente nacional e tamén internacional en moitos sentidos. Ten a última tecnoloxía, estamos falando de ordenadores cuánticos, manexan unha cantidade enorme, impensable, hai pouco tempo de datos, un volume de datos altísimo, manexanos en moi poucos tempos e con moitísimas aplicacións na vida diaria, na vida práctica. Son moitos membros da comunidade científica, moitas empresas, moitas administracións que acuden aos computadores cuánticos do CESGA
para obter unha serie de cálculos que son necesarios para o funcionamento de todas estas entidades. E o maior investimento feito no CESGA ao longo da súa historia enmárcase dentro dos fondos do PERTE-CHIP e a intención é que o novo edificio do CESGA funcione como centro de datos para albergar estas novas infraestructuras tecnolóxicas e que estea listo a mediados do ano 2026. Doulle a palabra agora ao conselleiro para que explique máis polo miúdo todo o que ten que ver coa construcción deste edificio. Bueno, moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Como ben dixo o presidente, o CESGA é unha das infraestructuras tecnolóxicas máis importantes non só da Península Ibérica, senón do sur de Europa. Ten xa décadas de experiencia e de traballo no desenvolvemento científico e tecnolóxico, tanto con impacto nos grupos de investigación, as investigacións levadas a cabo, como tamén no ámbito das empresas, e leva anos pois, dando soporte científico a ramas de investigación fundamentales en Galicia, centrándose nos últimos anos en dúas delas de xeito moi especial como é a biotecnoloxía e como é tamén a computación cuántica. Hai cuestións que nos impactan no día a día que xurden do CESGA ou que se xestionan no ámbito do CESGA. Por exemplo, todos os análises xenómicos, en torno a 40.000 análises xenómicos que se fan todos os anos en Galicia, se fan no CESGA. Cando vemos as predicións de Meteo Galicia, decir que todos os cálculos para as simulacións climáticas, as previsións climáticas, se fan tamén no CESGA, ou todo o que ten que ver que as simulacións do estado do mar, fundamental para ter unha navegación segura, se fan tamén no CESGA. Moitas empresas tamén utilizan de xeito acotío pois estas instalacións para deseñar ou mellorar os seus produtos. Empresas como Finxa, como Hijos de Rivera, como Mestre Lab, en ámbitos moi diferentes, como a farmacoloxía, a medicina, a alimentación, a química, utilizan constantemente estas instalacións. Estamos a falar pois dun centro que actualmente alberga dúas grandes infraestructuras tecnolóxicas. Por unha parte, o denominado Finisterrae 3, que é un supercomputador que se instalou fai moi pouco tempo, no ano 22, no cual xa se incorpora pois un simulador de computación cuántica, o primeiro que se fixo da súa clase pois en España. E tamén conta co denominado OCUMIO. O CUMIO é o computador cuántico máis potente do sur de Europa, que se utiliza para cuestións vencelladas a áreas como os medicamentos, os procesos de producción, novos materiales, etc. O CESGA ten unha nómina de usuarios moi significativa. De feito, todos os anos ten en torno a 1.400 usuarios, dos cales o 25% son de fora de Galicia. E dentro dos usuarios temos tanto investigadores, grupos de investigación pertencentes ás universidades, aos centros tecnolóxicos, como tamén empresas e diferentes organismos e institucións que usan a capacidade de cálculo do CESGA para facer os seus traballos. Sobre esta base, xa unha base sólida e tremendamente positiva, vamos a dar un salto cualitativo moi significativo que vai na liña de expandir e de crecer no ámbito da computación cuántica. Vamos a ampliar cunha nova instalación, cun proxecto de 56 millóns de euros, o que é o CESGA, o que é o Centro de Supercomputación de Galicia. Destos 56 millóns de euros, unha parte pertence a fondos europeos, ao PERTE-CHIP, 47 millóns, e o resto é aportado por a Xunta de Galicia. Decir que neste PERTE-CHIP, e dentro da cuantía económica adicada á rede española de supercomputación, o CESGA foi adjudicatario destos 47 millóns que supón o 75% do total de España. Eso nos sitúa na relevancia que ten o CESGA non só a nivel nacional, senón tamén a nivel internacional. Como se desagrega este significativo investimento? Pois vamos a ter un novo supercomputador, o Finisterrae 4, cun investimento de 18,6 millóns.
Vamos a ter unha infraestructura, a poñer en marcha unha infraestructura de almacenamento dos datos que se utilizan no ámbito de investigación, dos denominados metadatos, que son 7,8 millóns de euros. Vamos tamén a mellorar as novas capacidades cuánticas, a segunda fase do cumio citado anteriormente, que son 18 millóns de euros, e vamos a albergar todo isto nun edificio que se construirá na Xionlla, que son 12,5 millóns de euros, nos cuades se albergará este equipamento de última xeración que acabo de describir. Este novo edificio, como xa digo, estará na Xionlla, nunha parcela que é propiedade da Xunta de Galicia, perfectamente adecuada e con todos os requisitos necesarios para poder ubicar unha instalación deste tipo, unha parcela de 9.100 metros cuadrados que albergará un novo edificio cunha superficie construída perto dos 6.000 metros cuadrados, en concreto 5.800 metros cuadrados, que construiremos para albergar os novos centros de cálculo e que, de xeito inmediato, saldrá a licitación o novo edificio para estar listo en xuño do ano 26. Esta nova infraestructura científica de procesamento de datos será a segunda sede do CESGA. Van estar unidos tanto a sede do Campus Sur como a sede da Xionlla por fibra óptica, co cual a capacidade de conexión, a rapidez de conexión, fíxense vostedes, é de 0,2 segundos. É dicir, é prácticamente como se estuera físicamente ao lado. Neste caso, o novo supercomputador, o Finisterrae 4, vai a ter maior capacidade de cálculo e vai estar máis preparado para facer frente a un dos grandes retos, a unha das grandes apostas que temos en Galicia, como é a potenciación e o impulso da inteligencia artificial. E tamén, xunto ca nova fase da computación cuántica, vai a permitir tamén almacenar máis metadatos para poder facer as previsións e os cálculos dun xeito pois moito máis axeitado e prestar os servicios avanzados que se prestan desde o CESGA tanto á comunidade científica como ás empresas que utilizan o CESGA, como tamén pois, ás diferentes institucións. Seguindo máis lonxe, a propia Xunta de Galicia utiliza o CESGA, para ter as previsións meteorolóxicas, é dicir, Meteo Galicia. En definitiva, é un proxecto moi ambicioso, un proxecto absolutamente de futuro, un proxecto que vai a marcar unha parte significativa do desenvolvemento en áreas tan importantes como é a biotecnoloxía, a inteligencia artificial. É un salto cualitativo, un gran salto que vai situar pois, a Galicia aínda máis na vanguarda da supercomputación, tanto a nivel nacional como a nivel internacional. E para nós pois, é un motivo de satisfacción ser consciente de que temos unha das millores infraestructuras de computación do sur de Europa, das millores, en dúbida, do conxunto da Península Ibérica e que nos contribúe pois, a profundizar en liñas de traballo como as que temos, nas que estamos traballando, como é a computación cuántica, onde precisamente, incluso esta semana, temos unha xornada internacional sobre computación cuántica e que vai a posibilitar pois, a futuro, fundamentalmente, vai posibilitar a futuro pois, ter unha maior capacidade pois, de resposta aos requerimentos dos sectores productivos e tamén dos grupos de investigación. Por a miña parte, nada máis. Se hai alguna pregunta sobre este asunto. Moitas gracias. Bos días, presidente. Bos días. Duas cuestións. A primeira, se nos pode avanzar un pouco cal vai a ser a súa liña na comparecencia de mañá no Parlamento, se vai a centrar no financiamento autonómico, se vai a dar algunhas pistas dos orzamentos da comunidade para o 25. E tamén quería preguntarlle, esta mañá a plataforma Ulloa Viva volvía a cargar contra o proxecto de Altri, despois de que a conselleira dixese que os informes cos que conta a Xunta agora, que son todos favorables para a instalación, non sei para
para cando teremos esa declaración de impacto ambiental xa de xeito definitivo? Gracias. Sí, bueno, o primeiro, da comparecencia de mañán. O sea, digo, no mesmo título da comparecencia, cando se solicitou no rexistro do Parlamento, avanzaba que era para falar, lóxicamente, dos orzamentos do ano que ven e tamén para facer unha proxección, hai que traballar tamén a medio e a longo prazo, entendido o longo prazo como o que resta a legislatura, das grandes liñas que queremos levar a cabo. A vivenda, por exemplo, é unha mostra ben clara do que queremos facer con sucesivos orzamentos. O primeiro que vou facer mañán é poñer en valor algo que debería ser tan normal, pero é tan excepcional. Estamos vendo o que pasa no Goberno Central, como que Galicia outra vez vai ter uns orzamentos o ano que ven e, polo tanto, vai poder levar a cabo todo aquilo que está planificado e que se mostrará con total transparencia nos orzamentos. Isto é fundamental. Non é o mesmo ter orzamentos que non telos. Por suposto que hai moitas cousas que non se poden facer se non tes orzamentos e tes que prorrogar os anteriores, e, por tanto, Galicia volverá a ter esa normalidade institucional de ter uns orzamentos. Mañán vou a adiantar as grandes liñas, haberá algún anuncio das cousas que pretendemos facer xa no ano que ven e algunas das que queremos facer durante a legislatura ou como queremos facerle de anuncios xa coñecidos. Digo, en definitiva, e volve a darlle a tranquilidade aos galegos de que temos planificado o que queremos facer e de que temos instrumento para poder levar esas políticas a cabo e de que non ter orzamentos é unha anormalidade institucional que refresa inestabilidade e incapacidade para facer moitas cousas. Afortunadamente, iso a Galicia non lle sucede. Despois da segunda pregunta, bueno, o que dixo a conselleira de Medio Ambiente é que hai algúns informes xa emitidos e que están emitidos en sentido positivo e outros aínda están en proceso de elaboración e de avaliación. E, polo tanto, cando teñamos o resultado, por suposto, o resultado será coñecido e terá que ser o que dictaminen os técnicos. Esa é a gran verdade sobre a tramitación que estamos facendo. E todo o demais, en gran parte, é moito ruido que se está facendo. Acabamos de saber, por exemplo, que das 25.000 alegacións que se presentaron contra o proxecto de Altri, en realidade, a súa inmensa maioría, cerca do 98%, son copias da mesma alegación. Non hai apenas 200 alegacións diferentes cando se fala de 25.000. Por tanto, aquí entenderán que falemos de actuación orquestada e actuación en moitos casos movida por unha serie de intereses, algúns lexítimos e outros claramente con intencionalidade política. Creo que este número de alegacións repetidas, na miña opinión, así o amosa. Por lo tanto, tranquilidade absoluta, os informes que os técnicos teñen os seus tempos e cando rematen ese examen concienzudo que están facendo, esa avaliación darán o resultado, se saca el SESA, por suposto, a Xunta de Galicia primeiro o transmitirá e despois o acatará nun sentido ou noutro. Boa tarde, presidente. A semana pasada perfiláronse os detalles da Sociedade Mixta de Recursos de Galicia, como calquera iniciativa deste tipo, máis cos inversores privados cos que conta, e de presupoñer que un dos objetivos sexa o rendemento económico. Quería saber se proxectan que a empresa vaya a dar o paso de participar e promover parques eólicos, centrais enerxéticas ou minas, e dicir que non opere só como comercializadora, senón tamén como o fan as grandes enerxéticas do ramo. Gracias. Sí, pero sempre coa mesma intención, con abaratar o coste da enerxía e facilitar a implantación de proxectos que aseguren que despois as industrias que necesitan esa enerxía van se instalar porque van ter esa enerxía imprescindible para o seu funcionamento. Esos son os objetivos da DRDG, esta sociedade na que participa a Xunta de Galicia, xunto con investidores privados, e, dende logo, a presencia da Xunta de Galicia obedece a conseguir eses beneficios, tanto de favorecer implantación de fontes de enerxía necesarias
para seguir creando riqueza e emprego e tamén a través da comercializadora abaratar o precio de enerxía. E é todo perfectamente compatible. A Xunta de Galicia non está aí, ni moito menos, cun afán de lucro. A Xunta de Galicia é unha administración e non ten ningún afán de lucro. Ten o afán de favorecer tamén economicamente a través da comercializadora e tamén indirectamente coa instalación de novas empresas á sociedade galega. E creo que o acollemento, entendo que se poida discutir, hai obxeccións razoadas e outras moitas de puro interese político. Creo que o acollemento en xeral foi bo, estamos facendo o que ten que facer unha administración responsable nun momento en que esta medida é ben acollida. Bos días, presidente. A última enquisa de sondaxe sitúa como segundo problema dos galegos a vivenda. Dado esta situación, non? Que acada xa a segunda preocupación, quería preguntarlle sobre as medidas que ten a Xunta nesa materia, se ten previsto ampliálas ou modificálas de alguna forma ou implantar algunhas novas, e preguntarlle tamén pois que vai facer coa Lei Estatal de Vivenda, se pensa aplicála de outro xeito do que tiña previsto hasta agora. Gracias. Sí, mañán precisamente, preguntaba antes o seu compañeiro, si dos anuncios algún haberá, pues, lóxicamente, creo que además opoñía como exemplo o principio da resposta da pregunta que me facía de objetivo de legislatura. Nunca ocultamos e, polo tanto, ese número marcado que hai que cumplir de dobrar o parque de vivendas, ademais de todas as que favorecemos que se fagan de iniciativa privada, pois obriga a tomar medidas que faciliten todo isto. Por lo tanto, o orzamento do ano que ven terá un investimento importante en materia de vivenda. Efectivamente, é un problema para a sociedade galega en xeral, cada vez máis, especialmente para a xente moza, pero non só, e a Xunta de Galicia ten que responder sin quedanza. Por lo tanto, haberá unha batería de medidas, mañán avanzaré algunhas delas relacionadas co favorecemento da disposición de vivenda. Hai moitas fórmulas para facelo, as que necesitan un refreso orzamentario, o terán nos orzamentos do ano 2025 e mañán tamén falarei deso como non na comparecencia. Respecto á aplicación da Lei de Vivenda, bueno, saben a nosa opinión, pero é que, ademais, é unha opinión baseada na práctica. Non está funcionando. Anunciouse a bombo e platillo e vemos que, dende que está en vigor, o problema da vivenda non mellorou, sino en todo o contrario. E son excepción as zonas que están declarando, pois, por exemplo, a medida, están pedindo, pois, por exemplo, a medida de declaración de zona tensionada. Onde se declarou, non mellorou en absoluto, sino en todo o contrario, a situación do aluguer de vivendas. Inda así, me teño escoitado moitas veces, a Xunta de Galicia cumple as leis. A recurre, si gana o recurso, pois, pois entonces actúa en consecuencia, pero se non a recurre, ou se a recurre e non gana o recurso, ou todavía, mentras non se ditamine, como é o caso, pois o que temos que facer é aplicarlas. Por lo tanto, hai algún concello que, a través dun acordo plenario, solicitou a declaración de zona tensionada. O que fixo a Xunta de Galicia foi requerirlle a documentación que ven na propia Lei de Vivenda necesaria para avaliar esa declaración ou non. Está en esa fase. Onte ou estes días, creo que era a alcaldesa de Santiago que decía que estaban todavía reunindo a documentación. Dende logo, cando se remite esa documentación aos concellos que teñan interese, cando a solicitude formal este cumprimentada, a Xunta de Galicia cumprirá a lei, avaliará, e se se cumplen os requisitos, por suposto que a declarará. Está nunha lei, creemos que non soluciona nada, non estamos de acordo con ela, pero a Xunta de Galicia cumpre as leis. Boa tarde, presidente. Este venres constituíse a Comisión de Investigación sobre o sobrecusto do Culqueiro e os contratos de Eulen, e dúas cuestións ao respecto. Unha, a oposición, tanto o PSDG como o BNG, criticaban que, por decirlo así, o PP copase a mesa de presidencia dunha comisión de investigación que non estaba interesado en que se ise adiante, que a forzara o BNG. Que opina destas críticas? E a segunda é que tamén, tanto o BNG como o PSDG, anunciaron que iban solicitar que vostede comparecese nesa comisión. Por si nos pode avanzar se o vai facer ou non. Grazas. Miren, creo que no seu momento, cando se acordou a posibilidade de que os grupos minoritarios poideran solicitar e obter a creación da Comisión de Investigación, creo que quedou claro o noso interese en que na transparencia. E, polo tanto, naquel momento, tiñamos maioría absoluta, igual que a temos agora, podía non terse modificado o regulamento do Parlamento, polo tanto, esta posibilidade non estaríamos falando agora mesmo dela. Fíxose, creo que foi un bo acorde, polo tanto, eu sempre dixen que por fin, despois de tantos amagos, de tantas comisións coas que
ameazaba, entre comillas, a oposición, por fin se decidiu a pedir e exercer o seu dereito a creación de unha. Pero esa mesma normativa que permite que esa comisión se constituya e funcione, a mesma normativa que di que a composición do Parlamento é a que termina tamén a composición dos órganos desa comisión. E, por tanto, faime moita gracia que, aparte, que lle convén os grupos de oposición a utilicen para que se cree a comisión, pero aparte que non lle convén, pois entonces que digan que o Partido Popular de Galicia, que é o grupo mayoritario, con moita diferencia respecto dos outros, non ten por que existir, e isto ten que ser unha cousa que eles o guisen, eles o coman, e nos non temos por que estar aí. Estamos de acordo cumprindo a normativa, que non se preocupen que estaremos ali para que, cumprindo a nosa obriga, os diputados do Grupo Parlamentario Popular, cumprindo a obriga de que a Constitución funcione, se é efectiva. Agardo que se é algo máis efectiva que a que acabamos de ver no Congreso dos Diputados, que acabou como acabou e que fala moi pouco do funcionamento desa Cámara e dos responsables de que iso fora de outra forma. Por tanto, tranquilidade. Creo que o que non se pode pretender é que o grupo mayoritario non exista nunha comisión simplemente porque non lle convén aos grupos da oposición. E, en todo caso, respecto a miña presencia, eu non teño un inconveniente. Lógicamente, cando se acorden non quero adiantar o acordo que se ten que tomar cando se dictaminan os comparecientes, pero aquí digo públicamente que eu non tería ningún inconveniente en estar nesa comisión. Vamos, en participar, cando se me chame, se me chama. Hola, eu quería preguntar en relación aos orzamentos do próximo ano, se contempla algún tipo de rebaixa fiscal igual que nos últimos anos se veu avanzando en estas rebaixas? Sí, que os orzamentos anunciáronse algunhas que teñen que ter o seu reflexo. Bueno, a diferencia entre facer anuncios e despois non cumprilos, facer anuncios, como fai a Xunta de Galicia, é saber que chegado o momento e hai que darlles o refreso orzamentario neste caso para que sexa unha realidade. O ano que ven, a partir xa do comezo do ano fiscal, 1 de xaneiro, coa entrada en vigor dos presupostos, para iso tamén é útil que entre en vigor os presupostos, pois, por exemplo, a rebaixa que acordamos en sucesións para os colaterais será efectiva, igual que será efectiva a transmisións dos vehículos de segunda man. Todo o que fomos facendo, primeiro, os orzamentos do ano que ven van soportar todas as rebaixas fiscais acordadas en anos anteriores e que cada ano teñen que ter o seu refreso. E as que anunciamos este ano, algunhas como compromisos electorais, necesitaban que se aprobara un novo orzamento e, polo tanto, o 1 de xaneiro, co orzamento aprobado, verán como todos eses compromisos de rebaixas fiscais que anunciamos durante este ano serán unha realidade. Esa é a diferencia entre un goberno que vai sin impostos e un goberno, como é o central, que xa perdín a conta dos impostos que aumentou, que subiu, non baixou ningún, salvo o IVA e, encima, non como lle gustaría a moita xente, estou falando, por exemplo, do IVA do carne e do peixe, pero, bueno, esa é a diferencia. Nos baixamos impostos, mantemos as baixadas e outros non fan máis que subilos. Presidente, xa fixo un pouco unha valoración, pero gustaríame que profundizase no tema sobre a información que publicamos hoxe en ABC das alegacións que a gran meirande delas, un 99%, se corresponden con modelos, e tamén que valorases a, bueno, a roda de prensa que deron hoxe Pedra e Ulloa Viva dicindo que os requerimentos que está pedindo a Xunta para acreditar o seu interese como persoas alegantes é unha maniobra antidemocrática. Perdón, cal é a segunda pregunta? Desde a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e Ulloa Viva, hoxe fixeron unha roda de prensa criticando que os requerimentos que está pedindo a Xunta para acreditar o seu interese como persoas alegantes é unha maniobra antidemocrática para aumentar burocracia e que esas alegacións cesen, segundo entendido. Ah, vale, sí. Bueno, pues nada, empezo pola segunda. Cando o cumprimento da lei non lle convén a algúns, pois entonces din que son requerimentos non democráticos, son requerimentos legais. Se queremos facer isto ben, de logo a Xunta de Galicia quere facelo ben, haberá que cumprir a lei, lles guste ou non lles guste a algúns que, ás veces, pues, teñen intereses moi diferentes aos que dicen defender. A prova é o que acabo de enlazando coa primeira pregunta. Bueno, si é normal que se fale de que hai 25.000 alegantes e resulta que a maioría son copias, fotocopias asinadas de persoas, que só hai ao redor de 225.000, o 98%, 97, 98% debe ser realmente de alegacións, bueno, pois se non hai unha vontade manifesta de orquestar un sistema de alegacións, pois entonces eu creo que isto admite pouca dúbida. Por tanto,
Cando se fala de 25.000 persoas que cada unha ten un motivo de oposición, non, hai 200 alegacións, modelo tipo, fotocopiadas, e que moita xente asinou. Non me meto se asinou libremente, se asinou libremente ou non, seguramente sí ou seguro que sí, pero que isto respondía a unha campaña orquestada e moi evidente, por tanto, cada un que saca as súas conclusións. Boa tarde. Hoxe hai de novo folga na Cerretúbega e quería preguntarlle porque as protestas non están cesando, incluso o anuncio da nova lei, digamos, que provocou que se anunciasen máis movilizacións, e quero lle pedir unha avaliación desta situación. E, por outra banda, tamén lle quero preguntar porque hai varios requerimentos da Valedora do Pobo pedindo que a Xunta sea transparente cos datos sobre vivenda, precisamente un dos temas nos que vostede está incidindo nos últimos consellos. Entón, quero lle preguntar que problema hai para dar os datos por anualidades da vivenda construída pública da Xunta ou incluso a que se destina a emerxencia social. Gracias. Sí, primeiro, respecto á folga, como todas, eu respeto a xente que decida a folga, igual que haberá moita xente que decida non acudir a esta convocatoria. Por lo tanto, pouco máis que decir. O goberno goberna e anuncia proxectos de lei, os leva adiante se decide que é procedente, despois o Parlamento tamén está na súa capacidade de aprobarlos ou non. A xente, as persoas que non estén de acordo cos proxectos de leis, pois teñen a forma, un xeito de reaccionar que facer unha folga, igual que os que están de acordo, pois deciden non facela. Por tanto, hai pouco máis que engadir, máis que o goberno tamén está para gobernar e para impulsar proxectos de lei cando cree que son convenientes e necesarios. E respecto a recomendacións, son recomendacións da Valedora do Pobo, bueno, efectivamente sempre se pode mellorar, eu admito, e, por lo tanto, analizaremos esa recomendación e, se é posible, suministrar unha información máis clara, máis transparente, máis rápida, pois o faremos. Nada que ocultar en materia de vivenda, sino en todo o contrario. Creo que aí me gustaría que o esforzo que imos facer, a partir de agora especialmente, canto máis coñecidos esa, mellor. Moi ben, moitas gracias.